Sí. Boas tardes a todos, benvidos unha tarde máis. Imos comenzar para que así podamos ir con menos presa que onte. De acordo? Boas tardes a todas e todos. Continuamos co segundo día das quintas xornadas de novela negra. Como xa vos indicamos na inauguración, hoxe o turno da ficción, da man das escritoras e escritores que esperamos que tomarades boa nota para as vosas vindeiras novelas das interesantes testemunhas de onte. Cada unha das escritoras e escritores será presentado polas voluntarias da Biblioteca de Verín, xa que están collendo gusto a isto de codearse con autores e actoras, Sen máis, cedo a palabra a nosa compañeira Noelia Gallego, que presentará brevemente, por favor, Noelia, que te coñecemos, a escritora Sara Ávila. Moitas grazas. As que acaban de falar son Ana García e Sofía Lorenzo, que cada ano fan millor. A verdad que moitísimas gracias por esa presentación. Noelia, cando queiras, podemos empezar, de verdad. A todos os que estades hoxe aquí, moitas gracias por vir, moitas gracias por participar e esperamos que pasedes unha tarde moi entretida. Noelia? Moitas gracias a súa señoría. Pois a min a maioría xa me coñecedes, ou sexa que queda falar da invitada. Sara Vila é xornalista e escritora pontevedresa nacida nas Neves. Cursou xornalismo na Universidade de Santiago de Compostela e como creo que xa se nota bastante no trasfondo do seu libro para as persoas que xa puideron lelo, vese un claro matiz social. Interesouse dende sempre polos temas sociais. Estivo en varios medios facendo prácticas e no 2012 entrou no Diario de Pontevedra. Estivo aí ata o 2022 e só un ano antes, no 2021, recibiu o Premio Illa Nova de Narrativa polo libro do que ximos falar, 8 días sen Eva Cortés. Como naceu este libro? Hola. Benvida. Bueno, moitas grazas por estar a todas e a todos. Quero agradecer tamén, antes de contestarlle a Noelia, a Vicente e a Aurora da Biblioteca de Verín que me teñan convidado, porque o estamos pasando moi ben estes días. Eu estou aprendendo moito, por iso me sinto aquí un pouco impostora, non? Aínda que está mal iso de sentirse impostora, pero é certo que con todo o que levo aprendido de xuíces, forenses, sarxentos, pois dá un pouco de pudor, como dicía onte Pedro, que agora te lean, non? Así que mellor que se sabedes moito destas cousas non me leades, porque eu non teño nin idea. Agora saio con algo máis de idea. Preguntábame Noelia, que ademais é xornalista como a min. Son xornalista no proceso, non pensemos. Por iso me aproveitei un pouco dela e lle pedín que isto fose como unha entrevista, así é la práctica. Eu, pois, fago isto algo máis fluido. Preguntábasme como xurdir a novela, non? Exacto, porque foi nun momento moi concreto da tua vida. Sí, non foi unha cuestión, non ten nada de romántico, de que viñeran as musas. Tivo máis ben que ver cun ERTE que tivo lugar no xornal no que eu traballaba, que durante a pandemia aplicou un ERTE temporal, sí, bueno, nos traballábamos en dúas quendas, entón eu traballaba 7 días seguidos e logo os outros 7 días estaba xuntando días de paro e de libranza. Os 7 días que traballaba eran unha loucura porque, bueno, había moitísima información que había que contrastar, non? E os 7 días que estaba na casa, pois estaba un pouco sen saber que facer porque estaba confinada, sen poder reunirme con ninguén agás coa miña gata e sen poder sair tampouco do concello durante moito tempo, non? Entón, é certo que a min sempre me gustara escribir, algunha vez fixera algún relato, pero facer unha novela pareceme algo moi complicado. Nunca me puxera tampouco, nin tampouco me sentía demasiado capaz. Pero como tiña tempo, pois empecé a planificar dunha forma case un pouco clandestina, porque eu non lle dicía nin aos meus pais que estaba escribindo, porque me daba unha vergoña terrible. E agora estes días pensaba tamén que ás veces escribindo eu tiña no meu traballo sentábame enfrente dun compañeiro que levaba todo o tema xudicial. Eu nunca nunca levara temas dese tipo de xudicial ou sucesos, entón
Claro, sabía polo que iba lendo, polo que el comentaba, entón eu a veces iballe preguntando, pero así dunha forma un pouco disfrazada para que non se dera conta de que eu estaba escribindo, porque me daba iso un pouco de vergoña, dicir, chamar a alguén e preguntarlle, oye, como é? Pois chamar, por exemplo, a un fiscal ou a unha persoa da Garda Civil e preguntarlle algo e dicirlle, mira, que estou escribindo unha novela, e que me dirían, bueno, está, que flipada, non? Entón, pois, penso que por iso, e tamén porque, bueno, me servía para facer unha crítica tamén, quixen que a protagonista fose unha xornalista. E, bueno, así foi un pouco como xurdiu a novela. Pois xusto sobre iso, sobre a crítica é algo moi presente no libro, de novo, para quen o puidestes ler, creo que é algo moi evidente, plasmase a realidade dunha redacción. E como dixen, son unha xornalista no proceso, estou non estudando todavía, ou seja que agradezo moito esa imaxe que nos pintas e quería preguntarse se realmente a situación do xornalismo actual, se ese o tratamento real que recibe a información a día de hoxe. A ver, é unha novela e está igual un pouco exagerado, non? Pero, bueno, a veces a realidade tamén supera a ficción, Entón, sí que é certo que se tratan moitos temas que todos coñecemos, non? O sensacionalismo, o morbo, a importancia do clic, de que os lectores que te leen a través das redes sociais fagan clic e que iso derive en titulares que non son exactamente certos ou que teñen información exagerada, morbo. É algo que a mí nunca me gustou, non? Porque un xornalista cando escribe nun periódico está poñendo o seu nome e o seu apelido, en moitos casos tamén a súa cara, porque agora vemos as fotos nas páxinas web, sobre todo, moitas veces aparece a foto do xornalista que escribe. E moitas veces ese titular non o puxeches ti, non? Tes uns xefes ou un departamento que está levando a web ou que leva as redes e que buscan ese clickbait que se chama, non? Que a xente pinche. Entón, nós somos pois como a Diana contra que todo o mundo nos critica moitísimo, con toda a razón. O xornalismo é unha profesión pois que está bastante, que se critica bastante, os xornalistas tamén. Hai moitos que merecen toda esa crítica. Eu seguramente tamén merezo moitas críticas, todos nos equivocamos. Pero é certo que tamén quería amosar todas as presións, todos os agobios polos que pasa un xornalista cando se enfronta a un caso deses. E iso non significa que eu me enfrontara nunca a un caso deses, porque eu nunca tiven que cubrir nada semellante. Eu traballaba en Pontevedra. Sí que é certo que, bueno, cando eu empecé a traballar este tema xa pasara, pero Sonia Iglesias o apelido, non? Sonia Iglesias sí que está desaparecida de moitísimos anos. Tiña compañeros que sí que viviran o caso, non? E, bueno, despois houve algún caso de asasinatos machistas, que sí que vivín de preto, aínda que non directamente. Eu tamén máis ben formaba, porque dende que deixei de traballar en periódicos, pois afasteime un pouco dun grupo, formaba parte dun grupo de xornalistas que nos formábamos en información en xénero. Había un grupo de xornalistas galegas que fixemos dende o Colexio de Xornalistas pois unha serie de formacións e compañeiras que sí que tiveran que cubrir casos destes, vivían situacións nas que pois tiña que estar timbrando a porta dos pais ou dos fillos que acababan de recibir a noticia, por exemplo, de que a súa nai ou a súa filla fora asasinada, non? Situacións deste tipo que te poñen pois ante dilemas éticos, non? Pois despois tamén, por outro lado, tes que comer. E quería reflectir todo iso dende o punto de vista dunha xornalista que non fose unha xornalista intrépida, non? Queríamos dar unha xornalista muller, vulnerable, tamén precaria, non? Porque é a realidade que eu vivo. E porque penso que tamén é a realidade máis común. O máis común é que a maioría dos xornalistas viven nesa realidade. Logo hai estrelas mediáticas ou que teñen outro tipo de presenza nos medios, pero o xornalista de redacción, e máis nun periódico local,
Pola mañá está cambiando a cartelera dos cines e pola tarde está cubrindo un suceso, non? Entón quería reflectir iso. Preguntabasme por isto? Preguntarache iso, sí, pero foi unha resposta moi boa, a verdade. Outro dos temas claves do libro, ademais da crítica dos medios, como xa nos explicaches tamén, é a situación das mulleres. Hai dúas mulleres protagonistas no libro, unha delas Antía Ouveira, a xornalista, e a outra Eva Cortes. Son dúas persoas moi antagónicas en moitos temas. Por exemplo, un deles, que me chamou moito a atención, foi o da maternidade. Como se amosa a maternidade na túa historia? Sí, a maternidade é un asunto que chegada a unha idade pois sempre está presente, non? Sempre hai preguntas. Entón, quería introducilo porque eu estou nesa idade dos 30 e pico con parella estable e que sí que é certo que algunha vez me teñen preguntado e que ao principio non me importaba moito, pero que sí que é certo que igual co paso do tempo empezas a ver que che pasan os anos e que ti queres facer moitísimas cousas aínda e que non che apetece, pero que ao mesmo tempo que igual se che fai demasiado tarde, non? Entón, esa presión está sempre aí. Quería introducila, non é a trama principal, pero sí que é certo que quería que se falase dese tema dende a perspectiva dunha muller que quere ser nai, ou máis que querer ser nai, incluso que ten a obsesión de ser nai, non? Porque ás veces ese desexo de ser nai non sabemos ata que punto é noso ou é imposto. E despois tamén dende o punto de vista dunha muller que non quere selo, non? Ou que dubida, ou que reflexiona sobre os pros e os contras. Entón, sí, foi un tema que saiu que non é principal. Por un lado está Antía Ouveira, que é a xornalista, que está pois iso, frustrada co seu traballo, tamén nun mal momento persoal, e por outro lado está Eva Cortes, que todo o mundo lle chama Cortés, equivoqueime moitísimo con este apelido, pois Eva Cortes, que é unha rapaza que vive na mesma cidade que Antía Ouveira e que desaparece, que está 8 días desaparecida, como di o título do libro. Ademais da maternidade, tamén faz unha revisión da educación entre homes e mulleres en diversos ámbitos, entre eles, como se reacciona a que un home este nunha aplicación de ligar, como Tinder ou calquera outra, ou unha muller o estea, e como os medios tratan esa información. Parece ser un dato que necesita aparecer na noticia. Sí, é o que falábamos antes, de que os medios de comunicación pois que destacan detalles morbosos e despois a raíz diso pois saen prexuizos. O de Tinder facíalles graza onte os rapaces do instituto que faláramos disto. Xa me recreei un pouco no tema porque se rían un pouco e dixen, bueno, a ver se lles cae un pouco, ben e me fan caso. Sí, a desaparecida está nunha aplicación de ligar. Quixen tratalo porque hai... Bueno, mentras escribía había un caso de Marta Calvo. Son malísima para os nomes. Era Marta Calvo, que quedou con un... Me vexo ao xuiz, porque seguro que sabe. Marta Calvo foi un caso dunha muller asasinada despois de ter unha cita a través dunha aplicación deste tipo. Ademais, foi un asasinato bastante atroz. E chamábame a atención a forma na que se falaba nas tertulias de televisión do feito de que ela tivese unha aplicación deste tipo, non? E de que tivese unha vida sexual activa, pois como a tiña o asasino. Que pasa? Que por ter Tinder es máis propenso a asasinar, porque se sacamos a conclusión de que por ter Tinder pode ser violada, non? Neste caso tamén poderíamos sacar violada e asasinada. Tamén podemos sacar a conclusión contraria, non? E ese argumento non se vía nos medios. E despois tamén me facía graza, ata certo punto, a ver, graza con todo o respeto, non? O punto de vista de algunhas persoas pois de xeracións máis maiores, non? Aí víase a fenda xeracional. Durante unha época, un xefe que tiven estivo bastante obsesionado con estas cousas. Tiña fillos adolescentes e como eu era bastante nova, era máis noviña da redacción, sempre me encargaba facer
reportaxes sobre isto, que si é o Tinder, as aplicacións de ligar, o sexo dos adolescentes, cando se iniciaban, non? E estaba moi preocupado, facíame graza, non? Porque, bueno, eu non creo que Tinder sexa o problema de que maten mulleres, non? O problema é que hai asesinos e hai violadores porque hai homes que pensan que teñen dereito ao acceso ao corpo das mulleres, non? Sen ter en conta o seu desexo nin o seu consentimento. Pero sí que é certo que ás veces se plantexan estas novas formas de relacionarse como un problema que teñen, hai aspectos problemáticos, por suposto, pero como en todo, non? Nas verbenas antes ou nas discotecas tamén se producía a raíz dun encontro nunha biblioteca tivo tamén se producían violacións, non? Pois retomamos agora o tema do xornalismo, cun dos principios co que sempre insisten os profesores, que son as 5 W do xornalismo. As 5 W do xornalismo son as preguntas que se hai que facer para escribir unha noticia. E a primeira, xa respondiches, e ademais moi ben, que foi o quen. Xa nos contaches quen é a protagonista da historia, Antía Oveira, e o trasfondo que ten. Vemos agora o cando, o when. Hai un indicio que pode situar, ademais do propio diario, o momento temporal no que se sitúa a historia. Sí, eu podo contestar primeiro unha cousa máis do quen? Portaría máis? Porque é algo que me preocupaba moitísimo cando eu este libro presentei a un premio. Era un premio para xente nova de narrativa e cando me chamaron para dicirme que gañara, o primeiro que dixen foi ai, como me lean os meus xefes, non? Porque os xefes non quedan moi ben parados. Entón, eu sempre quero deixar moi claro que non son eu a protagonista, non? Nin os xefes son os meus xefes daquele momento. Que conste que compraron o libro, pedironme que yo asinara e non se enfadaron nin nada. Pero vamos, que quede claro que non son eu. E sobre o cando, os feitos ocorren durante a pandemia. Porque ao principio non era así. Ao principio empecé a escribir unha historia, pero despois sí que había elementos que me apetecía metelos, porque eu son moi tímida. Eu son tímida, bueno, tampouco unha cousa exagerada, non? Pero eu son tímida. E sí que é certo que coas mascarillas pasábame algo que eu sentíame super refuxiada. No momento de quitalas sentíame un pouco espida. Cando tiña que falar, agora acostumeime moitísimo a falar en público porque dende que cambiei de traballo nunha editorial e ás veces vou a presentacións de libros e teño que acompañar autores, entón xa non me pasa tanto, pero ao principio o feito de a mascarilla era como un escudo, non? En algún momento quixen como reflectir esa sensación de estar a salvo, de ter como esa coraza, cando a xornalista iba a preguntar ao barrio da rapaza desaparecida, non? A facer preguntas que así son violentas, que a min me custa moitísimo facer, pero que tamén me poño como eu cando traballaba de xornalista ás veces tamén adoptaba como se estivese un pouco interpretando, non era eu. Entón, para sacar esa timidez, porque eu así de primeiras non me custa entrar a preguntar, entón quería reflectir iso porque me parecía curioso. E foi a raíz dese detalle que empecé a meter moi sutilmente, pois iso, mascarillas, a falar así un poquinho do virus, de algún peche do lecer, pero sí, tamén moi sutilmente. Seguimos entón coas 5 W, contestaches. O quen e o cando. Vamos agora co que e o porqué, porque están bastante ligados. O que contaches e o porqué o contaches. Eu contei, como dixen ao principio, contei unha desaparición dunha moza de Pontevedra, nova, de Pontevella, perdón, tamén cambiei o nome da cidade porque, claro, non quería, aínda que despois acabou sendo bastante evidente que era Pontevedra, o que é a desaparición dunha moza que vive en Pontevella, nun barrio, digamos, de casas baratas, non? Filla de nai solteira. Gustábame tamén a idea de falar de mulleres solas,
a nai solteira, a xornalista que ten parella, pero como se non a tivese, tamén está bastante sola. Entón, pois iso, aproveitei este feito para reflectir unha nai solteira e tamén pois falar de todos os prexuizos que xera todo iso cando se construe todo o relato dunha desaparición nos medios de comunicación, non? O feito de que sexa dun determinado barrio, que dun determinado estrato socioeconómico, non? Entón, todo iso servíame para, pois tamén para criticar un pouco todo, porque, bueno, ainda que eu non sexa a protagonista, pois mira, tamén aproveitas un pouco para decir, pois agora voume a quedar a gusto, non? E tamén criticas, que sí, porque a mí cando me chamou Vicente para dicirme que viñan as xornadas de novela negra, estaba collome un pouco así, pode dicilo el, non? Como, bueno, que eu non sei se o meu é novela negra tampouco, pero o que máis me gusta da novela negra é iso, non? Toda a crítica, como che permite analizar o que pasa socialmente e por que, por exemplo, unha persoa pode encaixar no perfil dun asasino partindo de prexuizos, non? A nivel social, non, e mediático, sobre todo, non? Entón, quería empregar todo iso e fixeno así, cunha desaparición tamén, porque me gustaba falar, me apetecía falar de todo o que supón a nivel mediático, pero tamén a nivel social, unha desaparición dunha muller, como nos afecta, non? Porque eu penso que non afecta do mesmo xeito este tipo de noticias a unha moza que a un mozo, cando vemos sobre todo cando é na túa cidade, non? Entón, quería reflexionar acerca de todo isto, tamén como lle afecta a xornalista, que de primeiras recibe esta noticia como un marrón que lle toque cubrir isto, porque resulta que a persoa que leva sucesos está de vacacións e que lle toque a ela, pois asume como un marrón e despois chega a sentirse culpable porque se vai implicando na historia e porque se dá conta dunha realidade da que eu son consciente e moitas mulleres son conscientes e que nos pode tocar a calquera, non? Que polo feito de ser muller e camiñar non a camiñar a determinada hora, non, polo feito de ser muller estás exposta a unha serie de violencias que están aí, non? Que tampouco que sexan medos irracionais porque ocorren. Entón, é moi injusto iso, non? Sinto que iso é moi injusto, que eu non poida ir tranquila pola noite cara a casa e que un home sí que poida, non? E todos estes medos tamén nos chegan a través do relato que fan os medios de comunicación moitas veces destes feitos. Bueno, dos relatos e da realidade tamén, evidente, claro, porque non é só o relato, é que pasan estas cousas. Iso creo que se resume moi ben cunha frase que dixeches xa nunha entrevista e que dixen onte polo moito que me impactou e que, se me permites, repito agora. Houve un momento no que dixo que a nosa vida das mulleres a veces pode parecer un thriller e creo que aí está o espírito do que acabas de explicarnos. Sí, dicíao por iso, porque eu cando tiña esta idea, ao principio, eu non pensaba quero escribir un thriller ou quero escribir novela negra, non? Eu quería escribir unha historia dunha rapaza que desaparece e dunha xornalista que segue o caso. E claro, o thriller, a tensión de ver quen pode ser, que tampouco me recreí demasiado niso, porque era un pouco, bueno, non quería darlle tantas voltas. Ás veces, pois, a nosa vida acaba sendo un thriller, porque esa tensión que tes igual cando vas pa casa a determinada hora, que vas tan tranquila, pero de repente ves a un tío que che ven de frente e dis, ou a un grupo de homes que che fan algún comentario, porque están de broma, seguramente, non? Pero a ti xa se che vai a cabeza, pois, o que sei, a manada, non? Entón, esa tensión, pois, podese comparar coa dun thriller, non? Iso, dende logo. E agora, para cambiar o tema e retomalo nos 5 minutos que nos quedan as 5 W do xornalismo, a ti nos que 10, así que entón expláyate o que queiras na seguinte, porque ademais no libro aparece algo de historia, así que se hoxe te sintes inspirada podes falarnos un pouco do lugar dos feitos, porque nos queda ver o onde.
E xa nos fixetes o pequeno spoiler de que a cidade do libro na realidade existe é Pontevedra. O onde é Pontevedra, é evidente. Eu puxenlle Pontevella por unha cuestión tamén, isto é como a mascarilla, que dis, bueno, se che critican algo, di, non, isto non é Pontevedra, isto é Pontevella, non? Entón, é unha Pontevedra ficcionada. É certo que meto tamén algo de historia, pero, bueno, moi pouquiño, porque por non meterse en fonduras. Mira, é a primeira, máis vale facer rematar e suscribir esta novela na miña vida, máis vale facer as cousas con xeito antes de meterse en fonduras. Eu quixen falar un pouco tamén na trama, falase un pouco de historia, dun balneario, que se Fran pode, chamase Fran, ou se pode Podesnos conectar. conectar. É que onte traía preparado un PowerPoint para os rapaces e as rapazas do instituto, falándolles un pouco da novela. Entón, como eles aleran, pois trouxen algunhas fotos dos sitios nos que transcorre, non? Eu ao principio quería que fose unha cidade, pero que non se recoñecese. Pero que era imposible inventar. Érame super difícil. Entón, como eu estaba en Pontevedra, eu vivo en Pontevedra dende hai moitos anos, en aquel tempo saía a pasear, que era o único que se podía facer, pola beira do río Lérez, ao cal lle chamei Leiro, pois foime imposible non ir metendo cousas de Pontevedra e ao final, pois Pontevedra, que é Pontevella, pois é super importante na trama, non? Especialmente esta zona do río, que é onde desaparece Eva Cortes. Non sei, igual non coñecedes Pontevedra, pero se a coñecedes recoñecerédela, e se lestes o libro, ou se tendes pensado lelo, que non é obrigatorio, Pero é moi recomendable. Pois podedes recoñecelo aquí, non? Eva desaparece unha noite nese paseo do río Leiro, e despois hai moitas pistas na Illa das Esculturas, que é unha illa que hai en Pontevedra no medio do río Lérez, na que hai, pois, por exemplo, ese banco con frases que son artistas internacionais que fixeron iso. Despois hai eses arcos metálicos cobertos de vexetais que tamén pasan cousas aí. Tamén está esa estrutura tamén metálica en forma de cubo con dúas cadeiras e un cerebro no medio. E despois está este balneario, que era o balneario de Lérez, que durante os primeiros anos do século XX pois tivo bastante relevancia, e que tamén pois era un lugar que frecuentaba a muller desaparecida, unha das protagonistas. Na actualidade está bastante ruinoso, pero antes, bueno, foi un lugar onde a xente pois acomodada pasaba ali tempos de recreo. Entón, estes son algúns dos lugares onde transcorre a trama. Bueno, non sei se queres preguntarme algo máis, se alguén quere engadir algo ou se... Quero che facer... Pois eu ainda che quero facer unha última pregunta que non se fixen onte, porque as persoas que viñeron onte, os centros escolares xa leran o libro. Pero destas persoas, espero que polo menos unha boa cantidade o lera, porque o recomendo moito, merece moito a pena. Gustaríame preguntarche, agora sí, a quen lle recomendas o libro, porque hai libros de historia que só poden ler persoas que saiban moitísimo do momento histórico concreto. Hai libros de fantasía que necesitan outros 5 para entenderse. O teu, a quen lle recomendas? Bueno, este non fai falta ser experta en nada, creo eu, porque como eu tampouco son, pois non hai que ser experta en nada. É certo que tampouco é obrigatorio, que eu hai moitos libros que non me gustan e os deixo pola metade e non pasa nada. É dicir que pode lelo quen queira, a quen lle guste o tema, si que é certo que... Sabes que me preguntaban algunhas veces nas entrevistas, que dicíanme que deixo quedar mal os homes, como se fose un pouco, non sei, embrista, dice, non? Pero non creo que os deixe quedar mal, simplemente é unha perspectiva dunha muller xornalista. É certo que a xornalista non é ningunha heroína, nin é nada intrépida, nin sequera descubre nada, simplemente cubre o que se vai informando do que vai pasando cada día.
E moitas veces quen se entera dos avances no caso é o director do xornal polos contactos que ten, porque esta xornalista Antía é unha pringada que non ten relacións, non ten contactos. O seu xefe si que xoga ao pádel, non? Pois con xente importante que lle pode pasar información, pero ela non. Entón, seguramente... Diz que ningún dos teus xefes xoga ao pádel, entón? Non, creo que non, non xoga ningún. Bueno, algún xogará, pero que eu saiba non. Yo que lles digo moitas veces cando me din isto, que esta mesma novela podería ser contada, esta mesma historia podería ser contada tamén, por exemplo, dende a perspectiva do director, que ás veces pois Antía está un pouco farta del, porque é un pouco pesado, non? E sería un xornalista super intrépido que descubre moitísimos datos, non? E que é real porque el descubre moitos datos, pero esta realidade tamén está moitas veces no xornalismo, algo que se debate tamén nos foros de xornalistas mulleres, feministas, que os contactos en xornalismo son moi importantes, non? Ese tío, sair de traballar, tes que ir a poñer a lavadora e a bañar os críos, en vez de ir a tomar a caña mentres ves a Champions, pois con xente coa que te relaciones e que che pode pasar información, pois non vas ter tan bons contactos, non? Como eles. Entón, iso tamén se ve aí. Pero, bueno, iso tamén está cambiando, llevo que sexa así. Pois agora creo que nos asientos das primeiras filas tes algúns asesinos, autores, e algúns outros forenses, así que aproveita que aí hai contactos. Sí. Teño que coller números. Agora que xa non estou en xornalismo puro e duro. Ben, pois creo que pola miña parte estas son todas as preguntas. Su señoría, que quere usted añadir? No, simplemente agradecer o nivel da entrevista, agradecer o nivel de intimidade que revelas nesta entrevista, que nos contas como se fixo, como ideaches todo eso. Todos os que escribimos algún libro sabemos o vértigo que dá empezar a escribir, que parece que é moi doado, e chegar un momento de dicir como chego, estou en 100, como chego a 300, porque senón non editan. Empezaches xa a idear algo novo, ou simplemente estás todavía masticando o feito de que tes unha novela escrita? A ver, eu desta novela xa ás veces teño que ir a actos con centros ou así, xa me esquecindo o nome de algúns personaxes, incluso ás veces líome que non sei quen é quen. E tamén me mete moita presión que me pregunten iso. Pero bueno, si algo teño, pero é moi diferente, porque porque naquel momento necesitaba escribir algo así para evadirme, digamos. E agora sí que teño cousas pensadas, pero son diferentes e están tan verdes que tamén me dá cousa de dicir, pois sí, teño isto e vai sobre este tema, porque despois igual non queda en nada. No, o que quería que contaras era eso, é dicir, tiñas unha necesidade e tiñas que volcala, non? Escribir un libro a veces é unha necesidade, é unha cousa máis instintiva que algo meditado. Tiñas unha necesidade de escribíchela. E agora non digo que te teñas que sentir presionada para escribir outra, pero que nos expliques un pouco como foi esa sensación agora que xa o tes, se simplemente tentas pensado. A ver, tanto como unha necesidade tampouco, porque dá o seu traballo. Igual estaba mellor pois vendo series en Netflix durante eses días de confinamento, non? Pero sí que o disfrutas, tamén o sufres porque dá traballo. Eu non quero pensar nunha novela de Pedro Feijóo, que non sei onde está, que son super longas, en estruturar todo iso, non? Ou de Miquel tamén. Podes decir aburrido, non, todo contra, en conseguir escribir 500 páxinas sin que se aburra o lector. Pareceme dificilísimo, pareceme super complicado. Entón, claro, estaba a miña curtiña, son 190 páxinas, creo. Entón, claro, eu non concebir a estrutura dunha novela tan grande pareceme un traballo dificilísimo. Entón, bueno, unha necesidade tampouco. Era unha distracción, a mí escribir gustoume sempre. E tamén é certo, e dicía yo onte aos rapaces e as rapazas dos centros, que
que escribín en momentos da miña vida que eu estaba frustrada, non? Porque sí que é certo que bueno, eu nunca escribira nunca unha novela, pero sí algún relato, mandar así algún premio, hai anos, en 2016, penso que foi, eu estaba con un contrato bastante precario, como en calquera xornal unha rapaza que acaba de empezar, pero bueno, a miña xeración empezou nun momento complicado porque viñamos despois desa crise de 2008, os anos 12, 13, 14 foron moi difíciles, eu estaba moi pensando en deixalo, eu que sei, en opositar a calquera cousa, e puxenme a escribir un relato que escribí así polas noites, e mandeino e gañei un premio. Foi como un chute, non? De dicir, que ben. E esta novela foi pois nunha situación parecida, nun ERTE durante a pandemia, non? Que estás traballando moitísimo durante unha semana, un ERTE que seguramente sería injusto porque que nun momento no que había moitísimo traballo, pois o normal non é aplicar un ERTE, non? E tamén estaba, pois iso, disgustada ou frustrada, non tanto como a protagonista, que esta pobre muller está fatal, pero bueno, eu necesitaba facer algo que me dixera, bueno, hai oxíxeno fora disto, non hai vida aquí fora, e bueno, fíxeno, e tiven a sorte de que gañei o premio, porque tamén cando un xurado che di que está ben, pois dache seguridade tamén, non? Este creo que non era o título original co que mandaches. No, porque é que eu mandei no co título O diario secreto de Eva Cortes. Cando estaba o xurado decidindo, pois nese mes, saiu un libro de Arantxa Portavales que era A vida secreta de Úrsula Vaz, que eu estaba lendo no momento no que me chamou o xurado para dicirme que gañara. E dixeronme que moi ben, pero que era mellor cambiar o título porque era exactamente igual que o de Arantxa Portavales. Entón, claro, obedecín como con moito criterio. Pois nada máis, moitísimas gracias. Despois seguimos a tertulia. Non vai haber preguntas porque logo subiremos todo, bueno, subirán todos os participantes. Ese era o momento da disertación e das preguntas. Moitísimas gracias ás dúas. Un auténtico placer. Un aplauso moi grande, non? Digo eu. Gusta moita sangre. E se quero ir o próximo ano a xornada de novela negra, non podo poñer tantos mortos. Quizáis, como as xornadas teñen tanto prestixio, poda presentarme o Premio Planeta 2023. E quen sabe se acabo sendo finalista ou incluso gañar o premio. Miquel Santiago e Lorena. Hola, Lorena. Hola, señoría. Pois nada, simplemente a la voz. Bueno, boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, darvos as gracias por estar esta tarde aquí con nós, por compartir o voso tempo. Como dixo Miguel Losada, por ser os nosos cómplices, e de valorar, especialmente sabendo que vides en calidade de cómplices e que aquí na mesa hai un xuiz, está o xuiz Vázquez Taín, así que especialmente de valorar. Hoxe, ademais de cómplices, pois teño aquí